Estamos no Castelo da Lúa, Castelo de Torre de Rianxo, tamén coñecido nas fontes. Vamos vos presentar o proxecto no que participamos este ano e que consistiu en dúas fases. Este proxecto foi financiado polos fondos LEADER, pola medida LEADER, e xestionado pola asociación de LOA. O total de inversión foron 205.000 euros, no que o 75% correu a cargo dos fondos LEADER e o 25% restante a cargo do Concello de Rianxo. Vos vamos a presentar os traballos que fixemos tanto no 2017 como no 2018 consistentes na consolidación, restauración e posta en valor do castelo, así como un pouco a súa historia, non? Que coñezamos a nivel básico todo o porqué está aquí este castelo e como chegou así ata nós. O Castelo de Rianxo está vinculado á familia do Soutomaior, señores de Rianxo e Pontevedra. A partir de que Paio Gómez Chariño consigue no século XIII a xurisdición deste señorío e a poder administrala, farase construcións e reformas no castelo, principalmente por parte dos seus sucesores. O que temos agora son os restos das últimas construcións e das reformas, principalmente do século XIV e do XV, levadas a cabo polos seus descendentes. Que temos hoxe do castelo? Pois hoxe do castelo temos unhas estructuras que nos permiten ver en planta como sería esa última edificación. Aquí estamos xusto no que o recheo que colmata actualmente o foso do castelo e que faría que a fortaleza estuvera totalmente aillada na parte de terra con respecto á península. O castelo está nunha pequena afloramento rochoso, unha pequena península, e fai que estea totalmente rodeado por mar, pola beira occidental cara a ría, e pola beira interior cara á desembocadura do río Té. O que temos as miñas costas sería a fachada principal, donde temos aí xusto o que sería a porta de entrada, do que se conserva un baluarte, e xa detrás desta primeira liña de muralla, pois teríamos o patio de armas, o patio principal, e xa ao fondo restos de edificación do pazo, que sería a parte noble do castelo. O Castelo da Lúa tuvo unha vida útil de 200 anos, canto menos, no século XIV e no século XV. Tras a revolta en Irmandiña sufreu unha serie de destruccións e logo foi reparado por Fernando de Acuña para facer nel unha cárcere, que sería o seu último uso. Tras o seu abandono, no castelo faise un forno, un alfar de cerámica común en época moderna e que funcionou canto menos ata o século XVIII. Este é o forno que temos aquí ao lado e tiña unha boca pola cal se avivaba o lume e no interior se depositaban as pezas para a súa cocción. Tras o abandono do forno, o castelo sufreu o expolio prácticamente ata os nosos días. Aínda así conservamos un grabado do século XIX no que vemos restos da súa posición naquela época que nos permiten saber, grosso modo, como sería a arquitectura do castelo. Tras o abandono da fortaleza, o castelo sufreu o expolio das súas pedras durante moitos anos e quedou en ruínas prácticamente. A raíz da construción do Paseo Marítimo de Rianxo, se fixeron unha serie de intervencións arqueolóxicas entre o ano 2000 e o 2007 que poñeron á luz a planta total do castelo. É dicir, temos un castelo medieval prácticamente excavado no seu 100%. Que pasou? Que durante esos anos o castelo quedou abandonado e precisaba de intervencións de restauración e consolidación. A raíz desas necesidades, pois promoveuse a intervención na que participamos, como dicíamos, no 2017-2018 e que estivo composta por un equipo multidisciplinar no que había arquitectos, arqueólogos, restauradores, canteiros e demais persoal.
O que fixemos foi unha restauración e consolidación mínima, é dicir, estamos nun xacemento arqueolóxico, non estamos nun castelo completo, co cal temos que ser moi coidadosos á hora de conservar os restos que nos atopamos, é dicir, non podemos inventar. Ben, relacionado con este proceso e esta metodoloxía, vos quería explicar o que fixemos neste lenzo, por exemplo, non? Estamos dentro da torre de homenaxe, o que é interior do edificio principal do castelo, e cando nos chegamos, o que tiñamos era basicamente unha liña moi sutil, unha afiada. Toda esta parte foi restaurada e consolidada polos canteiros, e para eso empregamos a mesma pedra que procedeu do castelo, que se atopaba guardada fora do propio recinto. Para diferenciar a parte orixinal da parte que foi restaurada, empregamos un elemento diferenciador. Ese elemento diferenciador tennos que servir para que podamos distinguir a parte nova da parte antiga. E neste caso empregamos unhas pequenas lousas de pizarra que nos sirven para ter toda esa visión de como sería o castelo originalmente e do que consolidamos. Este traballo, aínda que poda parecer que non ten moita altura ou que non foi moi arquitectónicamente moi potente, cabe dicir que foi moi laborioso. Por que? Porque ao empregar todas as pezas que proceden do castelo, os canteiros e os restauradores tiveron que estudar cada lenzo, tiveron que estudar cada estructura e utilizar as pedras que realmente eran aptas para esa construcción, xa que non todas as estruturas son iguais e non todas levan o mesmo tipo de pedra. Ademais, é curioso que no Castelo da Lúa identificamos moitísimas marcas de canteiro. As marcas de canteiro, como as que temos aquí, que se ven gravadas, eran marcas que esculpían os canteiros medievais para marcar o seu traballo. É a teoría máis plausible que se ten ata agora. Nos o que fixemos foi respetar todas esas marcas e inventarialas e clasificalas. E chegamos a ter casi 100 marcas. Unha marca non fala só dun canteiro, sino que fala dun taller, co cal temos que ter unha idea aproximada da cantidade de xente que estaría aquí traballando para crear este castelo na Idade Media. Os castelos medievais están compostos por dúas estructuras ou edificacións principais, que a Torre de Homenaxe, o edificio máis alto, e a muralla que rodea a toda esa fortificación. No Castelo da Lúa, a muralla adáptase á península na que foi construído o castelo. Todos os elementos constructivos se adaptan a estas dúas construcións. Hai partes nas que non conservábamos prácticamente ningunha pedra da muralla, como a que temos as miñas costas. O que fixemos nesta intervención foi recuperar todo ese trazado para que a xente pode identificar todo ese ámbito pechado que define, como digo, as estruturas medievais defensivas. Neste caso, estamos na parte occidental do castelo, e temos a vista cara a vila de Rianxo e cara a ría. Aquí tivemos que tomar unha decisión, porque empregar aquí pedra suporíanos non poder empregala noutras zonas, e por outra banda estaríamos cortando unha visión que temos espectacular sobre este entorno. A raíz desta problemática que fixemos foi todo o equipo valorar que posibilidades poderíamos ter a hora de recrear esa muralla e permitir ver en planta esa estructura que, como dicimos, é tan importante sin perder esta visibilidade. Ademais, aquí había un problema de seguridade e é que hoxe o día está seco, pero os días que chove a pedra está moi esvaradiza. Desa maneira, o que fixemos foi crear unha estructura metálica moi sinxela, moi simple, emulando nas esquinas pois esas ferraxes de época medieval e facendo que este espazo quedara pechado e mantendo, como dicimos, esa visibilidade. Outro detalle foi o de darlle unha caída que nos permitiu salvar ese desnivel e que, por outro lado, emula a forma de ruína medieval que vemos noutra parte do castelo, é dicir, esos cubos que se van adaptando á orografía do terreo.
Estamos no baluarte norte do castelo. Cando empezamos as escavacións e os traballos de restauración, comprobamos que esta era unha das zonas máis arrasadas e peor visibles do castelo. Para nós foi moi importante traballar neste sector, xa que aquí estaba un dos dous accesos que había ao castelo. O principal, dende o que se accedía dende a parte terrestre, salvando o foso do que falamos antes, e logo teríamos outro acceso ou porta secundaria chamada Poterna, que é a que temos nas miñas costas. Esta Poterna permitía o acceso ao peirao que se formaba na desembocadura do río Té, a parte máis protexida. Aquí nos fala a xente maior que recorda que nos momentos de temporal a frota pesqueira de Rianxo se viña a resguardar aquí. Estas cualidades foron vistas en época medieval e de aí que os construtores do castelo decidiran colocar este acceso neste punto. Por outro lado, esta é unha parte débil a efectos constructivos, xa que o castelo fai ángulo neste punto. Para solventar esta debilidade que crea a orografía, os construtores do castelo que fixeron foi reforzar este baluarte e protexer esta Poterna. Toda esta parte que está nas miñas costas é maciza. Isto faría que a porta fora facilmente protexible no caso de algún impacto ou algún tipo de ataque. Cando nos chegamos, como dicía, prácticamente non atopábamos basicamente nin a cimentación. E decidimos darlle volumetría e arquitectura a esta porta para que a xente puidera entender como era este acceso. Se vos fixades as liñas de separación e de diferenciación dos elementos orixinais dos reconstruídos están bastante baixos. A nos permitiu dar esta arquitectura e, aparte, tomámonos a licencia de colocar un dintel para que a xente pudera acceder por el e crear un pouco máis ese efecto de acceso e saída ao castelo por este punto.